É dicir, antes de empezarmos ca fábrica, xa na capela se facía a festa gastronómica onde se queda o requeixo, non? Por que? Porque foi unha zona moi produtora de leite e era a costume, nas casas sempre había requeixo. Xa non se digo polo patrón, que era a sobremesa, pero bueno, pero sí, había moito requeixo, facíase moito. Cal era o problema? Que non se comercializaba. O produto que faigo eu é un produto que se facía na miña casa, na casa da miña sogra, en case todas as casas da capela que tiñan vacas facían requeixo e queixo fresco. Despois sí, unha vez que entras a traballar, evidentemente, sempre adquires outros coñecementos e tal, pero o que é a base, pois xa tiñas.